Moi ben, boas tardes a todos, benvidos aos representantes da plataforma. Pedimoslle que ao longo do pleno, por favor, garden silencio. Ao rematar o pleno, imoslle a ceder a palabra para que un representante poida falar e explicarnos a súa visión. Sin máis, vamos a dar comezo xa en este pleno ordinario da Corporación de Cambados, 21 de outubro do ano 2013. Orde do día. Primer punto, lectura e aprobación da acta da sesión celebrada o día 28 do 8 de 2013. Fátima, secretario? Non. Tampouco, por tanto, queda aprobada. Punto número 2, dar conta dos informes de intervención e tesourería relativo ao cumprimento do disposto na Lei 15/2012, pola que se establecen medidas contra a morosidade nas operacións comerciais 3/2013. Se atenden os informes, non é necesario votar. O punto 3, imos a facer dúas votacións, porque engloba dous puntos, realmente. O primeiro é a aprobación inicial se procede da modificación de ordenanzas reguladoras de tasas e precios públicos. Por outro lado, votaremos a derogación da ordenanza de telefonía móvil. En canto a aprobación das tasas, Fátima. Bueno, nos pensamos que os cidadáns xa teñen demasiados gastos como para poder afrontar unha nova suba. Recordamos que se subiu o IBI, e que subiuse a auga, e que se instaurou un canon de saneamento de uso doméstico. Neste pleno, o que se quere facer é unha suba de case todas as tasas, produciuse unha rebaixa en tasas que non teñen un uso xeral, como a tarifa de auga de obra ou a de instalación de anuncios sobre soportes. Sen embargo, subirase para actualizar o IPC, a auga de uso doméstico, a prestación de servicios de axuda no fogar, o recibo do lixo, entre outros. Nos consideramos que esta suba indica unha clara falta de sensibilidade por parte do goberno local ante a difícil situación da maioría das familias, e que hai outras formas mellores de cadrar as contas aforrando en gastos superfluos. Tendo en conta a perda do valor adquisitivo de moitas familias e a situación que se está vivindo coa cantidade de desempregados que hai en Cambados, moitos deles que non cobran ningún tipo de axuda e que están indo a recoller comida tanto a Cáritas como a outros organismos, non nos parece xusto subir as tasas, ainda que só sea para actualizadas ao IPC. Pensamos que xa que o goberno fala da tan próxima recuperación de España para o 2014, nos queremos propoñer un aprazamento da suba das tasas para o vindeiro ano, para cando esta recuperación se efectiva e as familias poidan afrontar máis desafogadamente os pagos. Eso respecto das tasas, ou da derogación da ordenanza de telefonía móvil, vai despois, ou vai tamén... Nada, é dicir que respecto a esa derogación que non hai moito que decir, porque se ven imposto por unha sentencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea, pois tampouco non hai moito máis que decir, porque votaremos a favor da medida. Das tasas, non é claro, votaremos en contra. Gracias, Fátima. Víctor. Ben, nós mantemos a postura que defendimos outro día na Comisión Informativa de Facenda e creemos que temos razóns de sobra para facelo. En principio se nos di que non é unha suba, senón que é unha actualización do 1,5% do que se considera IPC anual este ano, pero a verdade é que nós tamén consideramos, por outra banda, que se o IPC só se ten en conta para subir impostos e non para subir todos, pois a verdade é que non é racional utilizar ese índice para o que sería para o malo para as familias. Vamos a ver, o IPC desde 2009 a 2013, colle este período, que é o período no que Luís Aragón lle a cambio, subiu un 9,3%. E nos últimos 3 anos, o poder adquisitivo das familias quedou un 10,5 puntos. Que ademais, ainda que estamos falando dese 9,3, neste ano resulta que neses mismos anos o IBI sube máis do 37%. A auga, o que sería a cota ficha, sube máis do 64%. O canon de saneamento sube o 33,5%. Se
é un imposto novo, 100%, un imposto de coeficiente divertido. Os sumidoiros subiron un 18,8% e o lixo subiu un 10,9%. Entón, a verdade é que non entendemos, nin por unha banda, cando se sube, cando se ten en conta esta subida do IPC. Por outra banda, vemos que o único que non subiu, senón que baixou, foron os soldos de todas as familias, e que nos levamos varios anos desde que estamos así dicindo que, bueno, que se considera un impas na subida de impostos, e neste caso nos parece suficientemente razonable, ou que polo menos poderíamos considerar en determinadas circunstancias que se nos dixera que se subía un 0,25% porque vai ser o que suban as pensións, un 0,25%, é do único que vai a subir. Pero que se nos diga que suba un 1,5%, se nos está dicindo que en realidade o ano que ven vamos a ser máis pobres. Entón, nos consideramos que nestas circunstancias onde o IPC solamente é un índice que conta para impostos e non conta para as cousas que benefician as familias, que son para a subida de soldos, non ten lógica. E nós somos un grupo político que nun momento dado, cando se falaba de actualización e, por suposto, esa actualización se tiña en conta tamén para os soldos, nos apoyamos a esa actualización. Ahora as actualizacións parece un pouco ridículo que sean solo para o malo, para que se suban os impostos. Entón, nós por esa razón vamos a votar en contra. E, bueno, lógicamente, o que decía tamén antes a portavoz do PSOE, as cuestións de tipo legislativo con respecto ás antenas de telefonía, pois nós as respetamos e tamén vamos a aprobar. Ben, pois nós entendemos que, pese a que o momento é moi difícil, e por suposto que estamos de acordo tamén en que quizás está habendo demasiada presión sobre os cidadáns, pois o momento é o que é. E hai que recordar que hai un ano, ou pouco máis, estábamos en risco de ser intervidos por Europa, que esa intervención en Europa iba a ter unhas consecuencias moitísimo máis drásticas das que se están producindo en este momento, que desgraciadamente os que máis van a sufrir as subidas sempre vamos a ser, pois, ou van a ser os cidadáns da pé, os cidadáns que están con un salario, son ricos, teñen moitos cartos, e da que lles suban, pois teñen poder adquisitivo para poder asumilo, pero as pensións máis baixas e os sueldos máis baixos son os que máis van a sufrir, desgraciadamente. Pero insisto en que a situación é a que é. A situación é consecuencia de unha mala xestión anterior. Non provocou o Partido Popular a situación actual. Eu sinto, e sei que non queredes oír o da herencia, pero a herencia foi esa que deixachedes. Entendes? Claro que Mariano Rajoy dixo que se ve unha melloría. Non só dixo Mariano Rajoy, Pablo Isla, gerente de Inditex, non hai moito, dixo que eles ven nas súas contas e nos seus estudios que hai unha melloría. Efectivamente, a melloría é na macroeconomía e vai a tardar todavía en ter consecuencias pois no cidadán de a pé. Pero polo menos sí que hai indicios e indicadores de que en un tempo, non sei en que tempo, non sei en que espacio de tempo, en que plazo, que vai a mellorar a situación. O que fixo realmente dano foi decir en algún momento que non había crisis, negar a crisis, falar de brotes verdes. Eso foi o que moitos cidadáns españoles, se se chega a decir a verdade e a realidade do seu momento, non estaríamos hoxe en día na situación que estamos. E non fochedes responsables no Partido Socialista nese momento, e hoxe estamos sufrindo esas consecuencias. En todo caso, traspolando e falando do término municipal de Cambados, decir que Luís Aragonde adaptou o IPC nos últimos anos ao 9% porque se subeu así en toda España. Non foi algo que impuxera o goberno local. Decir, ademais, que o Concello de Cambados non é precisamente un dos concellos onde máis altas estén as tasas e os impuestos. E, evidentemente, a nós o que nos interesa é Cambados. Pero que vos, cando estáis na oposición, decides unha cousa e cando gobernades, facedes outra. Porque mirando, vou decir, ordenanzas de concellos como Caldas, como Pollo, como Pontevedra, gobernados polo PSOE, polo Bloque Nacionalista Galego, tendes os impostos máis altos que en Cambados. En Caldas, por exemplo, un dos impostos máis importantes é o IBI, a xente coñece como urbana, é moito máis caro en Caldas, en Pontevedra, en Pollo, que en Cambados. Quizás Pontevedra é unha ciudad, pero Caldas e Pollo son municipios similares a Cambados. E a maioría da ordenanza das tasas reguladoras
están máis baixas en Cambados que en esos municipios. Por lo tanto, decir que nós non somos dos concellos que máis altos temos as tasas. Decir que o único que facemos non é unha subida, é unha adaptación, efectivamente, o IPC actual que fixa o goberno. Decir, ademais, que nós somos un dos poucos concellos, creo que o primer concello que públicamente nun pleno di abertamente, claramente, que non vai a repercutir a subida de Sogama, que é un 38% que tiña que repercutirse no recibo da basura, no recibo do lixo. Cambados non vai a repercutir ese 38% de subida, esa subida que se nos explica ao Concello non vai a repercutir aos nosos veciños. E iso entendemos porque o podemos facer, porque Cambados ten as contas saneadas, porque temos capacidade para facer de colchón en estes momentos difíciles, pola boa xestión económica que se leva facendo durante moitos anos. Por lo tanto, pois eso é facer responsabilidade, eso é ter responsabilidade, eso é mirar polos veciños, e iso é ser consecuente co momento que estamos. Decir, ademais, que, bueno, pois as situacións máis graves que estén sufrindo os veciños en Cambados, temos un bo servicio de servicios, valga a redundancia, de servicios sociais, donde, pois, aquelas familias que estén pasando momentos máis difíciles ou apuros máis graves, máis agudos, pois se pode tramitar colaboracións, axudas polos servicios sociales do Concello de Cambados. E insisto, probablemente unha das decisións máis difíciles que hai que tomar nun goberno é subir tasas, subir impuestos. Pero hai que ser consecuente e hai que gobernar. E, desgraciadamente, a situación require esa adaptación dun 1,5%. Pero tamén hai que decir que temos moitísimos servicios que non cobramos e en outros concellos están cobrando. Servicios moi importantes, non falo de servicios a mellor que se podían obviar, os servicios que a mellor non son trascendentales. Para mí me considero un servicio importantísimo, por exemplo, o Plan Madruga para a conciliación familiar. E non somos dos poucos concellos que non se cobra o Plan Madruga. Non somos dos poucos concellos, ou dos concellos, que non lle cobran as instalacións aos clubs deportivos. En moitísimos concellos lle cobran as instalacións. Nós non lle cobramos as asociacións. Todas as asociacións do Concello de Cambados teñen sufragado o gasto do local, o gasto de energía eléctrica, o gasto da agua, e non se lle repercute. Por lo tanto, entendemos que se está facendo unha gerencia, ou, digamos, unha dirección, un goberno desde o Partido Popular, desde o grupo de goberno en Cambados, pois creemos que é moi sensato, moi acorde coa realidade, e, bueno, decir que, por suposto, que as subidas non son fáciles. En todo caso, 1,5%, pois, bueno, da que todas as subidas, hoxe en día, pois, non son vistas con agrado, é unha adaptación, non é unha subida especial, e, bueno, decir que simplemente, pois é unha adaptación e pouco máis. Algo máis, Fátima? Sí. Mira, dis que é un momento difícil, que o momento é o que é, que tivemos risco de ser intervenidos por Europa e os que máis van a sufrir as subidas son os cidadáns de a pé. É certo. Pero tamén dis que é culpa dunha herencia anterior, que sempre vos apoiades no mismo, pero tenes que recordar que había un número de parados, agora o número creceu, non disminuiu. Tenes que ter en conta de que agora hai 3 millóns de persoas que viven en pobreza extrema en España, que non as había. Tenes que ter en conta que hai 630.000 personas en España que viven sin nada, con menos de €1 ao día. E empezades a cobrar os medicamentos, baixan as pensións, cobranse outras moitas cousas que antes non se cobraban, siguen subindo os impostos, non digas que iso é culpa dunha herencia anterior. A herencia anterior xa pasou, as cousas agora van a peor. É iso que todo o que estás contando é demagoxia pura, porque non é unha razón suficiente como para subir as tasas en Cambados no momento que estamos a vivir. Entonces, non sei que ten que ver Zapatero con que en Cambados se suban as tasas, non sei que ten que ver unha herencia anterior, non sei que ten que ver o goberno de Rajoy. Eu só digo que os cambadeses están pasando unhas situacións difíciles, hai moita xente que vai buscar comida a Cáritas, e non vexo que haya que subir as tasas ahora neste momento. Sobre todo, se de verdad credes as palabras do ministro, as palabras de Rajoy, que din que vai haber unha recuperación. Se de verdade vai haber unha recuperación e vos credes nesa recuperación, esperade que haya recuperación para actualizar as tasas do IPC. Porque todo o que ti dixeches non justifica que haya que actualizar as tasas agora neste mesmo momento, sabendo a situación tan difícil que están vivindo os veciños en Cambados. Entón, sí, fixetes moita demagoxia, falates moito de Zapatero, dixetes moitas cousas, incluso comparates con outros concellos. Pois mira, casualmente o Concello de Caldas non é un concello que se poida comparar co de Cambados,
porque buscas en internet Concello de Caldas e só na súa página web pois ven Concello, descarga de impresos, normativa municipal, datos socioeconómicos, servizos, turismo, actualidades. Abres a página web do Concello de Cambados e pon visitar, dormir, comer, eventos. Entón, que estás comparando un concello co outro? O certificado de empadronamento en Caldas cuesta 1,80 €, en Cambados 2,45 €. Un certificado atestado, informes expedidos por calquera dependencia en Caldas cuesta 1,80 €. En Cambados un atestado 86,35 €. Entón, sí, haberá tasas que sean máis baratas ou máis baratas en Cambados, pero tamén hai outras moitas tasas que son máis baratas en Caldas. Entón, tampouco non compares solamente os términos que queiras comparar. Haberá de todo. Teño máis que decir. Entendo que si crees que non ten nada que ver a herencia anterior do goberno que nos xou do goberno central e que non ten nada que ver as accións do goberno central na subida de tasas e impostos, entendo que estás fora de contexto. Entendo que estás... Perdón, teño o uso, non te sei uso da palabra, teño agora. Entonces, entendo que estás fora de contexto. Despois, a demagogia fala ti, porque, por exemplo, o que se está cobrando 86 € por un atestado se están cobrando as aseguradoras, non se lle cobran aos veciños. As aseguradoras que van a cobrarlle a outra aseguradora por esa gestión que lle fixeron ao seu cliente, son os que van a pagar aquí 86 €. Por lo tanto, se lle está cobrando as aseguradoras que van a repercutirlo a outra compañía, a unha empresa privada. Por lo tanto, entendemos que aí é un ingreso importante para o Concello de Cambados e non sale dos veciños, sale dunha empresa privada que se dedica a eso, ademais, e que gana cartos con eso, ademais. Entendes? E digo, che, por exemplo, insisto, en Caldas van a pasar a Urbana, o IBI, a 0,66. A 0,66. En Cambados está en 0,44. Inda que, provisionalmente, este ano, por orden do goberno, sí, se este cobrando o que fixou o goberno. Pero a nosa tasa é do 0,44. Caldas vai pasar a 0,66. É dicir, que o noso recibo vai ser 2/3 do que paga unha persona en Caldas. Se en Caldas unha persona paga 1.000 € de urbano, ten que ser unha propiedade importante, paga 1.000 €, en Cambados vai pagar sobre 600 €. Fíjate a diferencia entre Caldas e Cambados. Así que, inda que me digas que cobramos 1,5 € por un certificado e eles ou, bueno, non sei a cifra, pero se é unha diferencia de 1 €, se é unha diferencia de 1 €, solo na urbana de Caldas aquí vai unha diferencia de 400 €, é dicir, de 1/3 a maiores. E iso é o que realmente lle importa ao veciño, entendes? Porque se tens que pagar 1 € 10 veces, son 10 €, pero tens que pagar 400 € a maiores en outro concello que aquí, aí é onde é realmente a diferencia. Eu non dixe que todas as tasas de Cambados sean máis baratas que todos os municipios da provincia de Pontevedra. Estou dicindo que as tasas máis importantes, as tasas máis caras, os impuestos máis caros, máis altos, que hai que pagar nun concello, o noso concello está a un nivel medio, non está nos niveles máis altos. Próximamente, un gran número de concellos da provincia de Pontevedra van a entrar na gestión do lixo coordinado pola Deputación de Pontevedra. O recibo vai ser máis caro que está cobrando ahora mismo aquí no Concello de Cambados. Por lo tanto, insisto en que as tasas e impuestos generales, os máis importantes que pagan os veciños, Cambados está a un nivel moi sensato, moi coherente, e estamos nun nivel medio. Non vou dicir que estamos nos máis baixos, pero non estamos, desde logo, nos máis altos. Iso que me refería, e os datos están aí. Queres comentar algo? Non vou entrar ao trapo, pero solamente te vou dicir que a auga en Caldas costa 0,14 céntimos ao metro cúbico, en Cambados 0,42. O sea que as máis importantes, eu penso que o consumo de auga tamén é unha tasa importante. Esa non vou dicir nada máis porque non merece a pena seguir sen explicar o porqué se van a subir en Cambados. Bien, pois eu... non me interesa tampouco. Bien, eu tampouco entro ao trapo, pero si entro no debate, porque isto se vimos aquí a debatir precisamente. Mira, insisto en que probablemente teñamos algunhas tasas e algún impuesto máis caro que en Caldas. Pero estou seguro que a suma dos impuestos e as tasas que paga un veciño en Caldas e en Caldas paga máis. Falando da mesma proporcionalidade, falando dun piso, dos mesmos metros cuadrados, etc. Os mesmos consumos, en Caldas paga máis un veciño que en Cambados, no cómputo general de tasas e de impuestos. Por lo tanto, e en pollo igual, e en pollo igual, tasa de parados. e en pollo igual, ten que ver.
No, non ten que ver, claro. Nada que ver. Tampouco. Nada que ver. Ten nada que ver. Se a xente está na paro, pues tampouco non pode. Insisto, me gustaría oír que en Caldas, ojalá, me gustaría oír que en Caldas non van a repercutir a subida do 38% que vai a aplicarlle Sogama aos concellos, porque eu estou falando de tasas importantes e de cantidades importantes. Cambados non vai a subir esa repercusión de Sogama. Insisto, vamos a subir 1,5%, sí, a adaptación do IPC. Baixamos incluso algunha tasa, a tasa de agua por obra, bueno, pois por incentivar a todos aqueles que van facer unha obra, se baixa, por exemplo. Bueno, pois hai algúns que se baixan. E insisto que temos moitísimos servicios que en Cambados non se pagan e no 90% dos concellos sí que se pagan. E en eso nos amparamos. Ben, Víctor, sí? Ben engancho co que decía o alcalde ao principio de que os ricos van a poder asumir millóns da última fase da crisis e a realidade... Eso é obvio. Sí, eso é obvio, evidentemente, pero a mellor estaría ben que non pudieran asumirlo tamén, que non se lle fixeran amnistías fiscales, ou se tiveran en conta impostos progresivos en función da renta, que aquí apretaron todos os cinturón menos esos máis ricos que, por suposto, poden asumir moi ben. A melloría a ve o PP e eses máis ricos. Os demais non ven melloría. E a verdade é que se falen deso dá a sensación de que é unha propaganda ainda a día de hoxe barata. Con número de parados que hai, con soldos que se están pagando a actualidade, que ten sorte de pagar outro día, decía, se alguén coñecía a alguén que lle dan traballo no INEM, porque dá a sensación de que é unha historia do pasado. Entón, tampouco é que, bueno, que se suban solamente as tasas de Cambados, que a vida se subido por todos os lados. Entón, ou paras onde quites capacidade de parar, ou, bueno, poñerte a decir que ibas a baixar o IVA en Cambados que non podes, pois, lóxicamente, non ten sentido. Onde podes actuar aquí é aquí. E aquí é onde tens que actuar. Lóxicamente, nós creemos que se podes actuar aquí, e coas subidas que hubo neste ano, nos impostos, bueno, neste ano, nestes últimos 4 anos, nos impostos que ademais van máis directamente ao bolsillo da xente, independentemente do nivel económico, do paro, de como esteas, se tes unha propiedade, tes que pagala. E que aí é un injusto da situación, non? Que te digan que te baixan o RPF e que despois, bueno, en vez de pagar 200 euros, pagas 199. Pero a cuestión é do día a día. E aquí isto se pode solucionar hasta certo punto parte dese día a día. O sablazo que significou o IBI este ano, e aquí non está contemplado as actualizacións do catastro, pois que yo digan a xente, ou como se puxo a xente cando chegaron os recibos da auga. Aquelo que decía o bloque de que iban a cobrar polos pozos, pois se cobrou polos pozos. Se lle chama coeficiente de vertido e xa está, non se lle chama recibo por pozo, pero aí está. Entón, se quites capacidade de facelo aquí, eu creo que hai que facelo. E, en realidade, bueno, as comparativas con outros, a próxima vez, pois, nos dedicamos a probar. A mí o que me interesa especialmente o que ocorre en Cambados e generalizar con outros concellos, ao final non é máis que ocultar de onde tes capacidade de actuar en un acto. E a cuestión é que o bloque cree que aquí, neste caso, pois se debe actuar e se pode reducir esa tasa que do IPC, que ademais, como estamos dicindo, perde bastante o seu sentido, tal como se está utilizando, non? Sentido do IPC para subir impostos. O IPC non o teñas en conta para subir os soldos. Por que a referencia? Porque hai que aceptar todo o que che ven impostos. A veces me pregunto que facemos aquí que non podemos facer nada. E despois tamén tocas unha cousa que ten unha certa gracia. Cando a xestión a da Diputación vai a ser máis caro. Ben, nós non queremos que a xestión... máis caro que do que ten agora recibo. Claro, pero nós non queremos que a xestión a da Diputación. Nós o que non queremos é estar aquí e sentirnos máis ridículos e máis inútiles que agora. Porque daquela xa dirás, non é esa cousa da Diputación. Non temos nada que decir. Esa lei de, bueno, la reforma da administración local, que en realidad vai prexudicar a concellos como Cambados e todavía, pues, bueno, teremos aquí faremos uns debates que ten menos, por lo menos menos implicación e menos sentido para o cidadán, porque estaremos teorizando exclusivamente sin ter capacidade de facer absolutamente nada e por riba pagando máis sin que te podan escoitar os que te xestionan directamente, ¿no? Que neste caso somos nós.
Entón, nos creemos que, bueno, nunha situación onde desde un concello se pode actuar, pois se debe actuar. E neste caso, pois, tal como foron as subidas destes últimos anos, se debía actuar. E en calquera dos casos tampouco hai por que generalizar. En nuestros impostos se pode considerar que os que van máis ao pecho dos ciudadanos, pois que eses impostos non se suban. Como estes que falamos directamente, que se xa auga, IBI, ou que se xa subidoiros, lixo. Entón, pues, bueno, vamos a manter o noso non a esta parte. Moi ben, gracias. Bien, pois eu creo que falta esa verdade cando dis que o único que pode actuar o Concello, o Goberno Municipal, é nas taxas de impuestos municipales e que non estamos facendo nada. En este Concello, en este pleno, o único que está falando é da adaptación de 1,5% do IPC. En moi poucos concellos se vai a falar no pleno de taxas e impuestos solo do 1,5% de adaptación do IPC. Porque vais a falar de moitas máis cantidades, de porcentaxes moitísimos máis altos. E por outro lado, decir que non estamos facendo nada é mentira. É mentira. Porque estou dicindo que non se vai a repercutir o 38% que nos vai a repercutir Sogama. E eses cartos, esa cantidad é moito máis que 1,5% de adaptación que se vai a aplicar no IPC ao largo do ano en todas as taxas e impuestos que teñen que pagar os nosos veciños. Estou seguro que o 80% das familias de Cambados pagan menos. Pagarán menos de diferencia, adaptando só este 1,5%, que se non subíramos este 1,5% e repercutísemos o 38% de Sogama. Por lo tanto, sí que estamos facendo e moito. Sí que estamos facendo e moito. Moitísimo. Sí. Con respecto a isto, só un par de cousas, non? Que cando fazes comparacións, a traducción é somos malos, pero tamén son moito peores. A verdade é que é iso que veixo. E de Sogama, preferiblemente falaremos se as cousas son así como dis, ou se ao final se vai a repercutir. Eu estou che dicindo que non se vai repercutir. Tempo a tempo, si. Hoxe non. Este ano non. Este ano non. Ah, ben. E en próximos anos, por a nosa intención, tampouco. Ben. Eu, de momento, eu teño contrato hasta maio do 15. Xa. Despois Pero nos dirá. non falo do teu contrato. E despois falo nos dirá. no momento en que dices que xa veremos, Xa veremos, digo, porque eu non xogo con a bola de cristal, amigo, estou che dicindo. A non está repercutindo para o 2014 ese 38%, e estou dicindo que nós non o imos a repercutir. Mais claro, agua. Se pode ir máis alto, pero non máis claro. Ahora sí, no 2014. No 2014. No 2014. E no 2014 falaremos do 2015. Eu non chego a falar dos 15 e 2017. Entre outras cosas, porque antes de que remate o primer semestre do 2015 habrá eleccións. E quen este aquí, pois depois gobernará. Eu digo che que de momento, mentre temos nosa responsabilidade, non vamos a repercutir este 38%, que é moito máis que ese 1,5% de adaptación do IPC, moito máis. E isto en poucos concellos van a poder facelo. Entón, como que non estamos facendo nada en Cambados? Estamos facendo moitísimo. Estamos facendo o que non van a ser capaces de facer moitos concellos. E por que o podemos facer? Porque Cambados ten as puertas saneadas. Porque podemos ter ese colchón. Esta discusión, pois, con alcaldes que xa tivemos, e alcaldes que dixeron, eu non podo soportar iso, o noso concello non ten capacidade para soportar esa subida. Vos sí, pero nós non. Entón, eso quere decir, porque claro que se fan comparacións, as comparacións son odiosas, pero son necesarias. E que somos os concellos que estamos máis saneados e podemos aguantar este colchón. E iso é un orgullo para nós e temos que decirlo. Eu entendo que a vos non vos gusta. Que negamos este discurso. Non vos gusta, pero a realidade está aí. Esa é a realidade. É unha maravilla ter unha débeda do 50% do orzamento. Solo, sí. Solo, sí. Tanto concellos gobernados por lo que están no 80%, no 90%. Ben. E outra cousa, todavía non está definido cando se vai pagar por Sogama, por eso non se trae. Cando gobernaban aquí antes... non se trae a este pleno, senón se traería. A veces hai que facer memoria. A data non o perdido. A veces hai que facer memoria, e cando gobernaron en Cambados antes, outro equipo antes do Partido Popular, o Concello de Cambados tiña 80 millóns de pesetas de presupuesto e acadaron unha deuda de 200 millóns de pesetas. De 200 millóns de pesetas. Pois agora temos unha débeda do 50%. Probablemente en este momento xa sea menos do 50%.
porque evidentemente estamos amortizando, además. Pero estaremos a todo por 50%. En moitísimos concellos, en moitos gobernados polo PSOE, polo Bloque están 80-90%, aquí ao lado noso. Aquí ao lado noso. Tira a verdade, tener revisando. No, faloche de datos que salen Non de no Consello de Contas. Datos reales. non dis ningún. Como que non? Estou che dicindo que Pollo está no 80 e pico, casi 90% de súa capacidade de endeudamento. Entendes? Que gobernado polo Bloque, que Caldas, Villa García, que leva 2 anos gobernando o PP, 2 anos, e levaba 16, o PSOE, está no 90 e pico por cento, por exemplo. Son datos que están aí. Estou che dicindo que decía Fátima que Caldas vai a cobrar, que é o imposto máis importante e máis caro que ten un concello, o 0,66, que é unha barbaridade, polo urbano, polo IBI. E o concello de Cambados está no 0,44. Son datos reales. Eu non estou inventando nada. Eu estou dando datos reales. Non invento nada. Pasa que, bueno, eu entendo que os datos que hai en Cambados son positivos e vos non vos gustan. Eu creo que non vimos a falar de datos positivos, vimos a falar do que vamos a facer hoxe en Cambados, claro. Subir as tasas. Aforrar o 38% de subida aos veciños, que é moito máis que esa adaptación dun 1,5% de todas as tasas que se poden pagar en Cambados. E ese é o dato que hai. Sí. A cuestión que cando teñan que pagar os vecinos van a pagar máis que o ano anterior e van a ter soldos máis baixos que o ano anterior. E os concellos do Bloque, do PSOE, do Gobernades, subirán o IPC e subirán máis que o IPC. E se non veremos nas próximas datas, non estamos falando de futuros, nas próximas datas. A ver cantos concellos, porque de aquí a uns días vai haber plenos en toda a comarca. A ver cantos concellos gobernados polo Bloque e polo PSOE, comarca e alrededores, solo adaptan o 1,5%. A ver cantos. E que teñan os servicios gratuitos que ten Cambados. A ver cantos. Bien, si vos parece, procedemos a votar. Votamos, entonces, a aprobación inicial das ordenanzas. Votos en contra. Abstencións non hai. Votos a favor. Da derogación de telefonía móvil. Queredes comentar algo máis? Non? Votamos entonces. Votos en contra. Non hai. Abstencións non hai. Votos a favor. O seguinte punto é punto número 4. Moción do BNG para que se tomen as medidas necesarias para paliar os danos causados pola vaga de lumes que se poñen en marcha unha nova política contra o incendio. Víctor. Esta moción foi registrada no Concello a principios de setembro. Hoxe parece que está un poquinho recesa, pero eso simplemente é porque está chovendo e porque tivemos o mes de outubro máis chuvioso nos últimos anos, porque por alá, polo mes de agosto, nas últimas semanas, pois o presidente da Xunta de Galicia estaba dicindo que nos esperaba un outubro complicado. Ao final non foi así, pero o que sí é certo é que temos un problema endémico en Galicia, que son os lumes, que tradicionalmente tivemos ese problema desde hai moito tempo, sobre todo desde que a poboación rural foi abandonando o rural e foi instalándose nas cidades, e como tal foi, abandonando as súas explotacións agrarias e tamén as explotacións forestais. E conforme se sucedeu, ademais, ese abandono do monte o que trouxo foi unha especie de cambio de cultivo directamente a eucalipto e a piñeiro, que son especies pirófitas, especies que se ven beneficiadas cada vez que hai incendios, e que ese tipo de plantacións e de monocultivo trouxo que estamos vendo todos os anos desde hai bastante tempo. Que aparte deso, pois hai medidas levadas a cabo pola Xunta de Galicia que son lesivas para a problemática dos incendios, entre elas hai medidas legislativas como a eliminación ou reducción de distancias de separación a plantacións forestais, a núcleos rurais, plantacións de masas continuas de especies de eucaliptos e piñeiros,
desaparición do voluntariado do monte ou das axudas obrigadas de prevención das comunidades de monte. A parte deso, desde o ano 2006, cando a vaga de lumes todavía fora quizá máis grave que este ano, pois unha das medidas que se tomaron, e se tomaron ademais por unanimidade entre os tres grupos políticos que estaban na Cámara naquele momento, foi eliminar as brigadas locais antiincendios, porque se consideraba que tiñan pouca profesionalidade. Este ano se volveron a recuperar en contra do criterio. O PP, a verdade é que chega pois bueno, a consensos cando está na oposición, pero cando está gobernando non sabe o que son esas cousas, non? E iso levaron anécdotas que ocurriron este ano, como que, bueno, nunha brigada forestal ya deron as mangueiras, as 5 mangueiras, a outra o alcalde... Vito, sí, que a unha brigada forestal local ya deron 5 mangueiras para un lume. Outra das brigadas estivo freindo os pementos na festa da Arnoia, e a outro, pois, bueno, a verdade é que mandaron desmontar un gimnasio, non? A parte deso, pois, as medidas que se tiñan que tomar previamente, como eran os desbroces, na época adecuada, pois o que se fixo foi desbroces en pleno agosto. Eu vin e preguntei, decían eu que nos mandan, entonces temos que facela, pero a verdade é que non é momento adecuado para facelo, e incluso se dou algún caso neses desbroces que saltou algunha chispa e se lle produce algún lume, non? Entón, aparte de que, bueno, de que somos conscientes de que hai pirómanos e que hai xente que intencionadamente lle prende lume aos bosques, o que tamén temos claro é que hai outro tipo de actuacións onde, bueno, en realidade se poden facer cousas e non simplemente deixalas en mans de, bueno, da policía, por decirlo así, e de pensar que todo este tipo de problemática se pode solucionar pois intentando coller os incendiarios. O Bloque cree que hai outras maneiras de facer cousas, cree que se poden actuar de outro xeito, crea que a privatización dos medios públicos que había antes non é o máis adecuado. Hai algún datos que tamén pode ser interesante desde ese punto de vista, no sentido de que, bueno, de que se haga, que era unha empresa pública, pois en realidade antes tiña 1.700 empregados, ahora ten 500 empregados, que, bueno, que en realidad as empresas públicas están intentando realizar a contratación temporal o máis tarde posible, como este cano, que moitas delas poden incluso en agosto, que non hai un período previo de traballos, de desbroce, de limpieza, como que antes. Este ano empezaron un de xullo, o cal me refiro que, independentemente de calquer tipo de persona que se dedica a plantar de lume por aí ao monte, que sempre a houbo, está claro que as cousas se poden facer mellor, non? E moitas veces as actuacións de determinados recortes ou as privatizacións de determinados medios, como as brigadas aerotransportadas, pois, bueno, retrasou a contratación de personal. Lógicamente, con retraso a contratación, e o que fago é aforrarme uns cartos, pero cando empezo a estar operativo, pois resulta que, bueno, que non teño demasiado que facer, nin siquiera teño demasiado rodaxe como para facer as cousas ben, non? Entón, nós ainda que comprendemos que, bueno, que este é un problema que sufrimos en Galicia desde hai tempo, incluso desde antes da democracia, o que sí se están facendo ahora son as cousas mal, non? E pedimos que, bueno, que no pleno se tome unha serie de acordos, uns acordos que vayan por unha nova política forestal e outros acordos que vayan directamente dirixidos a paliar os danos que se produciron este ano. Nova política forestal, nova política preventiva, política de intervención no medio rural e, sobre todo, tamén profesionalización dos servicios de extinción de lumes que, bueno, que se demostrou este ano que as formas non eran posibles. Entón, nos presentamos aquí esta moción para que, bueno, que non se peche carpeta unha vez máis e cando nos cheguemos ao verano que ven, ou se nos toca unha primavera, pois, bueno, máis seca que de costume, volvamos a ter os problemas que temos todos os anos. Gracias, Víctor. Fátima? Perdón. Tirando un pouco de cifras, vemos que as cifras estimadas para a superficie afectada en Galicia por incendios este ano son de 16.710 hectáreas,
que Galicia ten o 7,7% da superficie da masa forestal en España e aínda así sofre o 45% dos incendios. Entre os anos 2008 e 2012, a Xunta declarou 22 incendios de nivel 1, que se supón que amenazan a zonas de poboación. Eso no 2013 xa se declararon 27. Especialmente graves foron os que se produciron en espacios protegidos, como de Artaugas do Eume, Monte do Pindo e no maior incendio forestal de Galicia, consagrada en Lugo. Eso indica que o PLADIGA, que é o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, que tiña como fin reducir os danos ecolóxicos, económicos e sociais producidos polos lumes en Galicia, foi todo un fracaso. Se están a queimar moitísimos lugares emblemáticos en Galicia, e todo como consecuencia da nefasta xestión da Xunta e da súa despreocupación na protección dos espazos protegidos galegos. Así, o Plan Director da Rede Natura 2000 o teñen paralizado dende máis dun ano. Por todo isto, queremos combater con políticas serias os lumes de Galicia e apoiamos a moción do BNG, sobre todo no punto de implantación dunha verdadeira política forestal. En primer lugar, voy a tomar una frase tuya hace 10 minutos en que lo que me interesa especialmente es lo que ocurre en Cambados, ¿no? Yo creo que todos sabemos cómo funcionan estas mociones tipo, que entran por mail, se imprimen y se presentan por registro en multitud de ayuntamientos de toda Galicia, sea por un partido, sea por el otro, y yo creo que habrá algún momento en el que todos tengamos pues que pensar un poco más en hacerlo, ¿no? Por otra parte, tú bien, yo creo que lo estás reconociendo, que pues a 31 de octubre volver a debatir algo que ya fue al Parlamento, se interpeló a la consellera y a personas responsables, se interpeló al presidente de la Xunta de Galicia, se llegó a unas conclusiones y más o menos, pues claro, no hay un acuerdo total sobre todas las cosas. Retomarlo ahora, pues 2 meses después, en el pleno del Concello de Cambados, no sé si tiene mucho sentido o no tiene mucho sentido. Por otra parte, también decirte, Víctor, que como estábamos hablando hace un rato, siempre todos podemos buscar fechas y cifras, ¿no? En el año 2006, por ejemplo, cuando Suárez Canal era consejero de Medio Rural, publicó el 18 de julio, con una corrección de errores, el 4 de agosto, el tema de la contratación de las brigadas forestales, ¿no? O sea que todos podemos ir hacia atrás, buscar datos y traerlos aquí. O sea, tú comentabas que este año fue el 4, pues yo creo que en el 2006 fue el 18. Recortes de los dispositivos y de los medios de extinción. Este año se incrementa en 19 personas. También crece en un 22% el personal funcionario laboral fijo con respecto a la campaña anterior. Que se abandona la prevención, pues tampoco es cierto, ¿no? Con respecto al año 2008, pues ha ido creciendo, en el 2009 un 28%, en el 2010 otro 28%, en el 2011 un 30%, o sea que todos podemos buscar cifras que rebaten un poco las cifras del contrario. Yo creo que en resumen todos creemos desde hace muchísimos años que es pues algo que aborrecemos, los incendios forestales en nuestros montes, y que no encontramos la solución. Yo creo que no hay una única causa, sino que son causas múltiples y que todos debemos de intentar o de apoyar como erradicar la lacra de los incendios. Pero sinceramente nosotros pensamos que esta moción hoy, 31 de octubre, en el
no del Concello de Cambados, pues no tiene sentido casi ya ni votarla, ¿no? Con respecto a los acuerdos pues que se proponen, por supuesto que la Xunta de Galicia pues está intentando pues el tema de paliar los daños ocasionados. Todos sabemos que a través del Intecmat se está haciendo, o sea que hay muchas medidas de las que se proponen en este acuerdo que ya se están realizando en este momento. Entonces nosotros en este momento no vamos a apoyar esta moción y un poco por los motivos que decimos. Un par de cousas que hai que aclarar. Primeiro que esta moción se meteu en registro 9 de setembro. E o bloque, pois a verdade é que non ten culpa de que neste Concello se pagan plenos cada 2 meses, que é o mínimo que marca a lei e que ademais non está haciendo todas as legislaturas que se pagan polo menos, lógicamente, un pleno mensual. Entón, eu meto o día 9 e non é o bloque o que quede tratado o día 31. O bloque me gustaría tratar o día 9 ou o día 10, lógicamente, pero non se pode. Entón, sodes vos o que me facedes vir aquí o día 31. En calquera dos casos, o que decimos, si este mes de outubro chega a ser un mes seco, está totalmente de actualidade. Entón, depende do azar e depende da climatoloxía. Despois que o bloque, bueno, o bloque é un grupo a nivel galego, que lógicamente nós, concretamente os 3 concelleiros do bloque, traballamos por un modelo para Galicia desde Cambados, pero traballamos por un modelo e hai moitas cousas que trascenden ao ámbito cambadés, lógicamente, como o problema dos incendios. Nós tivemos incendios aquí no Concello, pero eso non quere dicir que nos preocupemos solamente porque non é un problema o incendio de Cambados especialmente, sino que é un problema xenérico. E, lógicamente, esos problemas xenéricos, pues, nos facemos propostas para todos os concellos galegos e as levamos, e iso, pues, bueno, non quita que sea malo, ni moito menos. Non somos un grupo político independente de Cambados, somos o Bloque Nacionalista Galego. E as propostas que temos para Galicia as trasladamos a estos concellos. Esas son as nosas propostas. E esta é a nosa proposta con respecto aos incendios este ano. E é bastante lógico, non? E ben, con respecto aos incendios, lógicamente, decía, igual que decías ti, que é un problema endémico, que non ten solamente unha causa, pero que este ano se actuou mal. Os grupos de emerxencia supramunicipais empezaron a actuar o día 13 de agosto e xa se encontraron directamente cos incendios, así. Entón, está claro que iso é algo que non pode ocurrir. E o caso das brigadas, se nun momento dado se consideraba que eso significa precariedade, significa falta de profesionalidade, hai que intentar buscar un método, un medio que signifique non provisionalidade. E despois hai outro problema que non se pode cambiar en 4 anos, que é unha política forestal, pero que, lógicamente, hai que estar aí, hai que propoñela e hai que esperar que ao cabo de 10, de 12 anos, pois acabe dando rendimento e que se acaben vendo as cousas positivas. Pero a política que temos é un pouco, pois, bueno, que ocurra o que ocurra. En realidad aquí, ninguna persona que sea propietario dun monte pensa que ese monte lle pode dar rendimento, porque sabe que dentro de 4, 5, 6, 7 anos se vai a queimar. Entón, eso que non pode ser. E iso que hai que cambiar, independentemente tamén de que haya xente que lle prende os montes. Entón, en Galicia falar de incendios, eu creo que se pode falar 12 meses do ano, perfectamente, porque non vai ser un problema que teñamos este ano e que ano que ven non vayamos a ter. Vamos a ter outra vez, eso sabemos. A cuestión é que nos vamos